faremos unha contratación legal e aberta, o que nos permita ir disminuindo a deuda de 3 millóns de euros en decembro do ano pasado, e cada vez que disminuye a deuda, disminuye a intervención do Estado, dándonos máis liberdade. Non se subirá máis a contribución, non se subirán máis impostos, non se seguirá apretando os veciños para tapar os ocos da mala xestión do PP, porque intentaremos facer a mellor xestión, unha xestión con traballo e unha xestión dun equipo capaz e eficaz. Con todo isto faremos outro Carral, un lugar para vivir, un lugar cómodo e agradable, que se alonxe da deriva de cidade dormitorio a que nos estaba levando o PP. Como vedes, estamos preparados. Este 4 anos identificamos as necesidades e problemas deste concello e diseñamos as receitas e proxectos para amañalos. Estas receitas e proxectos recóllense neste programa, nestes 25 compromisos co Carral que queres. 25 compromisos para ter un Carral de maior oportunidades, con máis traballo. 25 compromisos para dignificar o urbanismo e a vivenda. 25 compromisos para ter uns mellores servicios de calidad e coidar da súa xente. 25 compromisos para mellorar a cultura e o deporte, e todo elo facelo con boa xestión. Fai que pase.